A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Carballiño segue loitando polos dereitos da veciñanza e por elo convocan unha nova manifestación para o vindeiro domingo coa finalidade de facer ruído pola sanidade. Neste caso fan un chamamento baixo o lema "Cantas pezas do puzzle queres perder?", fixando ás 12:30 do mediodía como punto de referencia para a saída desta protesta dende a praza da Veracruz. Ademais, enviaron unha carta cunha listaxe de motivos polos que é preciso tomar medidas. Esta carta ten o obxectivo de conseguir unha reunión co novo conselleiro de Sanidade, asegurando que polo momento aínda non obtiveron resposta. Rocío Baliñas, unha das voceiras da plataforma, convidou a participar na convocatoria e fíxenos un retrato das carencias que detectan no Centro de Saúde do Carballiño. O próximo domingo, día 26 de maio, temos unha concentración, sairemos dende a Praza da Veracruz e iremos hasta o Concello. O motivo por facer esta movilización é unha, porque pedimos unha reunión co concelleiro, co actual concelleiro, e a día de hoxe non temos absolutamente ninguna resposta, xa fai máis ou menos un mes e medio que se fixo e non temos resposta. Aparte deso, bueno, creo que todos o estamos un pouco sufrindo e padecendo, que para facer unha analítica pois necesitamos sobre un mes e medio, antes non hai citas, porque só se fan os martes e os xoves. Eu creo que se deberían facer máis días porque non é suficiente. Despois a máquina de rayos estuvo estropeada durante máis dun mes, que a xente se tiña que desplazar a Ribadavia e incluso tiñan que ir hasta Ourense. Entonces, esa máquina a día de hoxe está arreglada, pero é un parche temporal. Necesitamos unha máquina nova que non este estropeada cada 3 días. Despois, hai moita xente que ten o que lle chaman os cupos orfos, é dicir, que non teñen ningún tipo de médico. Eses pacientes están sendo redistribuídos por o resto de médicos. Ao final, cada médico atende sobre 1.400 pacientes, máis ou menos. A lista de espera para un médico de familia está en torno aos 10-15 días, máis ou menos. É dicir, que temos que enfermar e saber con antelación 10 días antes para poder ter unha cita. En moitos casos é nos imposible antes. Despois, o pediatra, que non nos olvidamos tampouco do pediatra. Estamos á espera dese segundo pediatra que non temos aínda un plazo para o concurso de méritos. En principio iba a ser a finais de setembro, finais de ano, pero a día de hoxe non sabemos tampouco absolutamente nada deso. Entonces, por eso necesitamos esa reunión co concelleiro para nos trasladarlle todas as nosas queixas, porque a verdade é que pouquiño a pouco nos están sacando todos os que temos, os dereitos, e ao final isto, pois, non, o sea, temos que atallalo ahora para que non vaya máis. Entre as deficiencias máis destacadas que suliñan dende a plataforma está a dos cupos orfos, é dicir, pacientes que non teñen médico asignado e son atendidos por calquer outro facultativo do centro. Por outra banda, ao limitarse a tan só 2 días á semana as analíticas, os usuarios do centro de saúde atópanse cunhas listas de garda de ao redor dun mes, polo que sería necesario ampliar dito servizo ao resto de días. A SEMADE botan en falta o segundo pediatra e non teñen noticias do segundo concurso de méritos. Mencionan a máquina de rayos que está obsoleta. As radiografías son de mala calidade e estropeanse con frecuencia. Mentres, a lista de espera para o médico de familia nalgúns cupos supera os 10 días.